Pero espera unha cousa. Porque existe unha contestación a esa pregunta. Antes de dicirme se vas contestar ou non. Existe, sí. Existe unha contestación a esa pregunta? Sí. Existe. Pois creo que vas Aí está o problema. Creo que vas ter que beber a auga con pelos, Porque a pregunta de Lito é, e dice que hai unha contestación para ela, eu pensei que non. Que famoso tivo sexo no tráiler da Panorama? A Panorama, a orquesta leva 4 trailers. Quedaste asustado, non? E parece ser que houve algún famoso que tivo sexo famoso, porque da orquesta... Non, ademais, dixo, eran dous famosos. Bueno, famoso ou famosos, bueno. Sí. Pero non... Dous famosos ou... Non podo dicir que... Ao medio, por favor. Non. Dixo pecado, pero non un pecador. Pois vouche dicir onde son os pelos. Do famoso. Ai, Dios mío. Pero pero como te enterache? Como te enterache de que había dous famosos? Pois entereime porque entrei eu, nese momento. Pero non era na actuación? Non era durante unha actuación? Era, sí. Era durante unha actuación e tú ibas con teu, para arriba, e tú dices, que pasa aí? Exactamente. Notabas que se baneaba o tráiler, non? Non notei, senón non entraba. Pero foi porque nos trailers hai uns camerinos dentro. Sí, nós temos os camerinos, pero bueno, se dou máis detalles, igual caídes en quen é. Foi nunha verbena ou foi nunha gala destas? Claro, destas galas que facedes. Sí, claro. Joder, e non vas dicir? Non podo. Non, iso non é que non beba, Agua con pelos. Iso vaiche facer aquí bulto aquí na gorxa, vaiche quedar os pelos aquí. Tú non estás acostumbrado ao pelo, ademais. Non. Iso, como queiras. Son españoles ou son galegos ou... O que os pelos? No, os famosos. Os famosos? Sí. Son galegos? Son galegos? Non vou dar máis datos, non? Pero son galegos ou non? Non son galegos. Pois ti que vache dar non van ver. Non son galegos, non. Non, pero non debo dicilo. Pero quer dicir, non é... Pero sei no fijo porque eu fun o que entrei ali. Perdón. A ver,